A escaseza de babosa está a condicionar a campaña marisqueira en Rianxo. A confraría optou por baixar os topes en todas as especies. A verdade que esta campaña non está como esperábamos nós, temos pouca babosa así de tamaño, estamos con topes moi baixiños por motivo deso, para non andar a remexer tanto e que a pequena que quede por atrás que quede de cara ao ano que ven. Estamos falando ahora mesmo que estamos a 3 topes de babosa, un de fina, 3 de japónica e 5 de berberecho. Pero máis ben o que hai menos cantidad, menos cantidad hai en todo, pero menos o que vemos con diferencia a outros anos é a babosa. A nota máis positiva é a da xapónica, a máis abundante, mentres que a fina vaise mantendo. Fina como o resto dos anos, máis ou menos anda por aí. A fina vese que cada ano vai a menos, non sabemos os motivos, pero, bueno, vaise tirando por hora un pouquiño, algúns que traballan a ela van acollendo, vaise tirando. A japónica dá a vida que este ano no río si hubo un desove, temos unha pouca japónica nesa zona. En canto, os prezos mantiveronse a alza ao longo das últimas semanas con cotizacións superiores aos 10 euros. Os prezos ahora baixaron un pouco, pero a verdade que estuveron indo moi ben. Hasta ahora mismo estamos falando que a babosa está indo a 10 euros a última. Baixou, estaba indo a 14, 13 a última, baixou un pouco. A principios de xulio, a segunda semana de xulio, suelen empezar a subir un pouquiño máis os precios, e pois en agosto a setiembre xa recuperan os precios normales de sempre. Xa. As expectativas de cara ás próximas campañas son máis optimistas, posto que xa se observa bastante cría na zona do río. Aínda así, dende a confraría prefiren ser cautos e non adiantar acontecementos. Sí, estáse vendo algún reclutamento en algunhas zonas de cría, no río vese bastante reclutamento por todo, pero esperaremos, porque hai moitas noites que dormir fora o marisco, e esperaremos a que veña a campaña que ven e facer un mostreo para ver o que hai. Paralelamente, o Pósito está a realizar actuacións de rexeneración en varias zonas improductivas, seguindo a liña iniciada hai 3 anos coa dragaxe do río.